As autorizacións da Confraría da Guiño non son alleas á situación do resto da ría en materia de marisqueo. Escasea a navalla e, sobre todo, a ameixa, polo que o patrón maior cualifica a campaña de desastrosa. É un desastre porque xa levamos uns anos que a ameixa babosa, sobre todo, tamén a rosa, ou rubia, como lle chamamos tamén foi a menos, pero que a babosa este ano foi algo que estamos falando de si o tope establecido por a nosa cofradía aquí nas nosas concesións son de 10 kilos por persona, agora estamos sacando unha media de 4 kilos por persona, entonces é algo que para nós é desastroso este ano. Compaxinan a actividade co Percebe, que está a dar unha boa cotización, posto que outras confrarías aínda non iniciaron a extracción deste recurso. O prezo medio por riba dos 50 euros non é habitual para o mes de novembro, cando adoita ir máis barato. Nós, por suerte, temos esa ventaxa, por dicirlo así, que ao ter Percebe tamén, e temos prácticamente casi o 100% dos nosos socios ter Percebe, pois estamos compaginando un pouco, pero claro, iso non deixa de castigar o outro sector, non deixa de castigar tamén o que é o Percebe, porque o IRE é un recurso máis, ao final pois acabamos tamén máis con ele, é unha especie de rebote, non? E o Percebe está alcanzando un precio moi bo para ser noviembre, facían os anos que non tiñamos esta media de que estamos falando sobre os 50 e pico de euros de media. O que pasa é que, claro, barajamos varias cousas, é un pouquiño normal, por así decirlo, entre comillas, porque, claro, fai moi mal tempo, hai cofradías de norte, tamén parte de sur, que todavía non abriron as súas autorizacións de Percebe, esperando un pouquiño a tempada hora de Navidad, a partir de decembro. Unhas cousas con outras, pois formase que hai máis demanda, e ao haber máis demanda, máis precios, é unha cousa que barajamos. Outra das cuestións que está a poñer contra as cordas a economía dos mariscadores aguiñenses é a prohibición de extraer reló, especie acompañante que reportaba importantes ingresos á confraría. Os elevados niveis de chumbo detectados na ría da Arousa impiden a comercialización deste molusco, que supón un importante complemento ás especies principais. O que solicitamos toda a ría da Arousa, creo que estamos no mismo, é que aquí ten o que é o nivel de plomo, o sea, que o plomo que realmente non é o que fai daño ao organismo, é que deixen extraer o reló.